Coas preguntas de resposta incorporada ou cloce, tamén podemos, ademais de incluir respostas curtas, incluir menús desplegables a continuación dunha pregunta ou dun texto. Isto me permite crear preguntas dun nivel de dificultade intermedio. É máis complexo escribir toda a resposta porque temos que saber como se escriben as cousas que escoller de entre varias opcións. Imos ver como se faría esta última opción. Escollemos respostas incorporadas e prememos en cloce. Neste caso, vou a traballar con compostos binarios, vale? Con oxígeno. E voulles preguntar, o meu alumnado, fixadevos que non escribo nada, só fago control C para copiar, vale? E logo completo o enunciado a partir da fórmula indica o prefixo multiplicador é expresado o número de oxidación con números romanos. Ben, imos seguir copiando e pegando, control C. Se xa temos os datos nun arquivo, non fai falta escribilos de novo. Escollemos, control C, imos ao editor web, control V, e así sucesivamente, de acordo? Aquí, como vedes, perdín o aí está, o subíndice, e o poño aí. Imos escoller estas de aquí tamén, por exemplo, para ter un poquinho de variedade, e de novo para baixo. Vale. E a continuación o que poño é multiplicador en todos os casos, que será o indicado, así, o copio para que sepan que a continuación vai, bueno, este está en subíndice, teño que poñerlo normal, aí está, vale? E a continuación o que vou poñer son estas 3, 4, 5 opcións para que escollan, bueno, 4, que só puxen 4, para que escollan entre elas. Entonces, activo o editor. En este caso, non é resposta curta, senón menú desplegable a continuación do texto. E vou copiando as posibles escollas, vale? Esta non é a correcta, a desactivo. Vou poñer a correcta de terceira, por exemplo, vale? Vou escollendo, control C, pegando, control V. Agora vou poñer esta, control C, control V. Esta é a correcta, a marco. Para engadir máis campos, aquí. E logo aquí poño esta. De acordo? E doulle a insertar. Vai insertar un código moi longo, como vedes. Podo copialo e pegalo e logo modificar sobre el, escollendo todo o código, incluídas as chaves. Se non inclúo as chaves, non funciona. E agora, o segundo caso era monóxido de disodio, e desactivaría o outro. E así vou modificando cada unha das opcións. De novo escollo todo de chave a chave, doulle ao editor, neste caso era monóxido de estaño, premo aquí e desactivo esta escolla e doulle a insertar. E por último, o dióxido, aquí, aí. De acordo? Incluso podo poñer topos para que se vexa mellor, vale? E logo repetiríamos o mesmo o número de oxidación, de acordo? Veña, vou a salvalo e ensinalo para ver como queda. Xa veredes que pregunta máis estupenda. Eles o que teñen que facer é escoller. Xa non é o mesmo que ter que escribir o nivel de dificultade e medio.
trabuqueime en todas, pero eso non ten nada que ver. Veña, ánimo e a xogar con este tipo de preguntas, cloce, que son moi potentes. Veña, ánimo, e adiante.